Buenas tardes, comenzamos este primer programa de noviembre de la entrevista hablando de un tema que ahora mismo está generando mucha expectación entre toda la ciudadanía porque es un tema muy importante y nosotros que el de la vivienda. Ahora mismo es un tema que ha centrado elecciones pasadas, como las municipales, como las generales, y es un tema que escuchamos todos los días en prensa, porque los precios no dejan de encarecerse y de subir mes a mes, tanto en alquiler como en compra. Si atendemos a portales inmobiliarios, aquí en Vigo, Vigo Centro, tenemos a día de hoy eh, notas de pisos céntricos eh, con una habitación tan solo que están rondando el precio de alquiler sobre los 600 euros. Por lo tanto, que creemos que es un tema que interesa y que importa. Y vamos a hablar con Óscar Lomba, muy buenas tardes, que es portavoz del Sindicato de Inquilinas y de Inquilinos de aquí de Vigo, pero también de Tui y de Baixo Miño. Efectivamente, buenas tardes. Estáis sindicato ha nacido un pouco de la mano, recoge un pouco la toma del sindicato de hipotecas afectados por las hipotecas. Eh, cuándo ha nacido y con qué objetivos? A ver, eh existía unha organización de masas, unha organización con moita participación de xente que era a plataforma de afectados pola hipoteca. En aquel momento, na crise de 2008, 2008, en na que existían problemas de pues de desalosos, de desafiuzamentos eh, na nosa cidade e tamén no resto de Galicia e no resto do estado español, ¿no? Hou moitísimos desafiuzamentos e xente mesmo que chegou ao suicidio, ¿no? Por non poder facer fronte a aquelas hipotecas, ¿no? Eh produciu un movimiento social moi forte, moi amplo, eh onde existiron grandes movilizacións sociais e se denunciaba a situación, ¿no? de de que o dereito á vivenda que un dereito humano non non estaba sendo satisfeito, no, polos poderes públicos e porque había unha situación realmente preocupante, non? A partir de aí, tras falecer a nosa voceira, que era Carlota Pérez, eh decidimos parar a, or parou a organización por ese motivo e por outros. Eh pasado un tempo, decidimos dar o paso adiante e impulsar o sindicato de inquilinas e inquilinos de Vigo, Tui e Baixo Miño. Un pouco tamén porque sabíamos que existían outros lugares do Estado, en Madrid e Barcelona, organizacións que estaban facendo ese traballo non? de loita polo dereito á vivenda, eh, de defender a estabilidade nos prezos dos alugueiros, e outras cuestións. Óscar, no? o sindicato é moi recente, levades pouquinhos meses traballando, eh, pero nestes meses, con que objetivos comezaxedes a traballar? Eh, por exemplo, os cidadáns se ponen en contacto con vos a través da vosa web, das vosas redes, eh, que problemas eh, os trasladan? Sí, ben, eh, o sindicato nace co objetivo de defender os intereses das persoas eh, e inquilinas, no? das persoas que están en situación de arrendamento. No? en principio, o que ocorre é que tamén é moito máis amplio os nosos intereses e defendemos outras cuestións, non? como a estabilidade no alugueiro, a, a regulación dos prezos, non? Uh -huh. eh, o fin dos desafiuzamentos, a movilización das vivendas valeiras, a eliminación do régime especial tributario das sociedades anónimas cotizadas de investimento imobiliario que tributan ao 0% no imposto de sociedades e outras moitas cuestións, loitar contra a pobreza energética, eh, eh, movilizar as vivendas valeiras e outras moitas cuestións. Non? Eh, pero, bueno, quero decir primeiro que eh, esta, esta organización nace tamén co objetivo de defender o dereito á vivenda, que pensamos que é un dereito importante, que male a existir unha abundante legislación, unha morea de normas, non? que protese supostamente o dereito á vivenda desde a Declaración Universal de Dereitos Humanos, no seu artigo 25.1, o Pacto de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais das Nacións Unidas, no seu artigo 11.1 ou a Carta Social Europea revisada, no seu artigo 31, ou a Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, no seu artigo 34.3, ou a propia Constitución Española, no? Uh -huh. no seu artigo 47, que din que o dereito á vivenda é un dereito importante a ser protegido, eh, porén vemos que é máis ben un ben de consumo e investimento máis que un dereito humano. Non? E por que o digo? O digo porque eh, vemos que eh, os datos eh, contradicen non? esa, esa esas cuestións defendidas legalmente. ¿no? Eh, vemos que no primeiro trimestre de 2023 producíronse preto de 7.000 desafiuzamentos no Estado español, ¿no? según datos do Consello Seral do Poder Judicial. ¿no? Entón, eh, pensamos que eh, é preciso que as administracións públicas tomen conciencia da situación real eh, das persoas que non poden acceder a unha vivenda digna. E ¿no? uh -huh. por eso nace a organización e estamos tendo eh, persoas que se poñen en contacto con nosco eh pois demandando primeiro por curiosidade, non, co nacemento do sindicato, eh pois, eh se damos asesoramento xurídico, que tipo de servizos dá o sindicato, non? Eh por outro lado, persoas que eh pois, denuncian, non? unha situación de que resulta moi complicado eh pagar un alugueiro ou por exemplo, que a situación das vivendas que están no mercado de alugueiro pois non non son vivendas a por no mercado, non? Uh -huh. Que non teñen as condicións mínimas de habitabilidade, non? É a situación das infravivendas, non? Que son, pois, lugares que non están realmente en condicións para ser ocupados eh habitables, no? uh -huh. non? Non están nesas condicións. Traballades na comarca de Vigo, de Tui, do Baixo Miño. Que problemas? Que principais problemas detectades nestas zonas? Pois eh os problemas son semellantes, son parecidos, non? eh, o, o, problema dos prezos dos alugueiros que non, non paran de subir, hai unha subida vertixinosa dos prezos, uh -huh. non? Eh, mentre eh, hai unha situación de inflación e, de, e que os prezos dos alimentos e de cantidad de cousas están subindo, tamén o prezo das vivendas eh, disparase, non? É eh, eh, unha situación complicada na que moitas veces as persoas eh, non poden facer fronte aos alugueiros, non? Eh, é moi difícil encontrar unha vivenda eh con por un prezo que non que non se sea inferior aos 600 700 euros. non? E é unha situación complicada para moitas persoas, non? Pensemos que hai moitas persoas novas que queren independizarse e que non teñen esa esa posibilidade, non? Porque realmente eh pues é, é complicada, non? A situación. Uh -huh. E credes, por exemplo, que a xente nova vai a que ten agora mesmo máis problemas coa vivenda, por exemplo, para o pago de alquiler, dos altos alquileres, ou, ou ben para, para facerse cunha vivenda en propiedade? Non, eh, pensam, pensamos que son moitos máis colectivos, que non, sí. non se pode decir que se san os, os, a xente en no moza a que ten máis problemas. Non? Eh, hai xente xubilada, que ten uh -huh. pois, eh, unhas, un, uns ingresos moi pequenos, non? eh, mesmo as persoas que teñen pensións non contributivas e demais, que teñen moita dificultade tamén para facer fronte a un alugueiro. Non? As persoas que teñen vivenda en propiedade, pois, pues, a situación é diferente, non? pero neste caso, eh, a xente que vive de alugueiro ten moitas dificultades para facer fronte aos, aos prezos. Non? Uh -huh. Entón, nos pensamos que as administracións públicas deberían, primeiro, mobilizar as vivendas valeiras que hai nas grandes cidades, porque existen moitas vivendas eh, valeiras Y, y después eh, a creación de un parque público de vivienda en régimen de Alugueiro. ¿no? Y pensamos que puede hacerse, ¿no? tanto Concello de Vigo como Asunta de Galicia tienen mecanismos para eh, desenvolver. eh pois pues esta esta posibilidad, de, no, de crear un parque público de vivienda, e facer todo posible para movilizar as vivendas baleiras. Uh -huh. Falabas agora de vivendas baleiras. Tedes constancia dentro do sindicato, eh hai unha cifra, un dato de cantas vivendas pode haber baleiras, por exemplo, nestas comarcas nas que trabajades. Eh non coñecemos o dato exacto das vivendas baleiras, porque eh, mesmo preguntando ás administracións públicas, uh -huh. ese dato no, no non facilitan ese dato, non? Sí que estamos investigando, ¿no? porque algunos datos sí temos de que hay un número importante de viviendas baleiras, no sabemos exactamente a, a, a cantidad de viviendas que están baleiras, pero sabemos que hay un, es un número importante. ¿no? Eh, y pensamos que, por ejemplo, la ley de vivienda pone mecanismos eh, a servicio de las administraciones públicas, son herramientas legales, la nueva ley de vivienda pone mecanismos para movilizar esas viviendas. ¿no? Por ejemplo, he eh, tenido al, algunos datos. ¿no? Eh, esta lei eh que bueno, unha lei que sabemos que as competencias de vivenda están distribuídas entre as uh -huh. entre a administración estatal e, a, e as comunidades autónomas, pero eh esta lei eh, facilita posibilidades de aumentar a oferta de vivenda pública e o parque público de vivendas, non? Eh o parque público de vivendas só pode acoller, por exemplo, no Estado español, un 6% dos fogares españoles, mentres que noutros países europeos a cifra supera o 15%. Non? Entón, pensamos que eh, con esta lei se estableceron incentivos fiscais, por exemplo, para que os arrendadores reduzan o prezo do alugueiro aos seus inquilinos, E a nova lei tamén eh, crea unha recarga no imposto de bens imobles para vivendas desocupadas, por exemplo. Non? prevé unha serie de mecanismos que facilitan que as cousas cambien un pouco. Non? Pensamos que un avance non é a panacea, porque hai moitas cousas tamén que, que podrían mellorarse na lei. Non? Pero eh, creemos que tamén é vontade política das administracións públicas de facer, non? De, de transformar esta situación e de comenzar a cambiar cousas. Uh -huh. E pensamos que a Xunta de Galicia ten moitos recursos e podería eh, contribuir a crear ese parque público de vivendas. E o Concello de Vigo, que, eh facer moito máis do que fai, non? Eh había promesas de crear eh un número importante de de vivendas, non? E, e non só non se crearon, Sino que venderonse moitas das que había. E iso parece nos preocupante, non? Mhm. atendendo a esa nova lei de vivenda que que tamén estabas eh desglosando, sí. tamén puseron un tope ao prezo do alquiler Si, sí, si, sí, si. Sí un 30%, sí, E uh -huh. sí. tamén o, de, o tema dos posuidores, non? Eh, como, como se considera gran posuidor, non? Eh, nas zonas tensionadas, pois, pues, eh, cambia a situación, non? Eh, falase de que cinco vivendas para ser considerado o gran posuidor de vivendas, non? A lei prevé a posibilidad de reducir o número de vivendas a partir das cales un propietario adquire a condición de gran posuidor. Así, naquelas zonas que se declaren como mercado residencial tensionado, Chegaría a conter cinco vivendas para ser considerado o gran puxuidor de vivendas. Nas zonas non tensionadas serían 10, no? uh -huh. eh, Bueno, eso que pon mecanismos para que eh, as administracións públicas podan ir cambiando certas cousas, non? Uh -huh. É un avance, claro que é un avance, pero eh, eu recalco que a vontade política das administracións públicas de cambiar as cousas e de actuar é o fundamental, non? e non vemos esa ponta de política sinceramente, ¿no? Uh -huh. Falabas de parque público de vivienda protexida, eh falabas tamén de aquí do Concello de Vigo. Non sei en outros concellos, por exemplo, o de tú e eh, os concellos do Baixo Miño, eh se co... a, a situación é semellante. é semellante. A situación é semellante, si sí. eh non se está facendo todo que as administracións públicas e os concellos poden facer, ¿no? Poderían poñer tasas, por exemplo, a aquelas persoas que teñen as vivendas baleiras, ¿no? Eh uh -huh. hai unha serie mecanismos que poden por porse en práctica para penalizar a aquelas persoas que teñen as vivendas eh que non están en rếxime de alugueiro, no, que as teñen baleiras, no? E despois outras cuestións tamén que nos parecen importantes, que sería o tema de o control da infravivenda, no, que é outra cuestión sí. que tamén parece nos importante. Eh hai recentemente houve unha desgraza en Vigo, no, que un sí. incendio e tal. Eh pensamos que eh, tería tería que as administracións públicas facer un maior control daquelas vivendas que son postas no mercado. Non? Eh, pensamos que non, non se está sendo o suficientemente efectivo non? para facer ese control. Non? E, claro, as persoas cando están desesperadas e necesitan encontrar un lugar onde vivir, pois pues, as veces eh, con, pues, teñen que adaptarse non? A, aquel, a aquelo que está no mercado. Non? E, por desgraza, as veces, pues, vemos que están se alugando cuartos, habitacións soltas e cosas así non que non nos parece moi normal. Uh -huh. eh, non sei se algunha persoa que se encontraba nesta en situación eh, acudiu a vos para, para, para ter algún tipo de, de información, de, de xestión con vos? Si, sí, hai algún correo electrónico que recibimos de persoas que, bueno, que están por un cuarto pagando casi 400 euros uh -huh. eh, ¿no? increíble <laughs> sí que teñen unhas, unhas mínimas, pero que non teñen... Eh, poden usar un baño compartido e cosas así, cosas pois pues, un pouco alarmantes, non? Uh -huh. E iso está, está sedando na nosa cidade, non? Que hai situación de infravivenda, non? De vivendas que non teñen as características mínimas para ser habita, habitadas, non? E pensamos que sería importante pois, pues, que houbese un certo control, non? Sobre, sobre esa situación. Podría crearse un servizo de inspección, por exemplo, non? Que inspeccionase aquelas vivendas que son postas no mercado para saber se si, si teñen as condicións mínimas de habitabilidade, ¿no? E iso non nos parece complicado, ¿no? Crear un servizo de inspección que pues, un equipo de persoas que vayan visitando e que y que bueno, tomen información, ¿no? da situación das vivendas que son postas no mercado de alugueiro, sería unha cuestión importante, ¿no? a a, a solventar. Dentro da problemática da vivenda falábamos de vivendas que están baleiras pero tamén hai unha proliferación nestes últimos anos dos pisos turísticos moitas vivendas que hai algúns anos, dez anos, cinco anos dedicábanse ao alugueiro agora simplemente é para pisos turísticos por tempadas, por días, por xornadas entón os inquilinos, as inquilinas tamén vense con, con a oferta moito máis limitada certamente. En Vigo eh, está proliferando o número de vivendas eh, de uso turístico, eh, de, corta, de corta estancia, ¿no? e eh, son anunciados a través de pla plataformas mal chamadas colaborativas. ¿no? Uh -huh. eh, esas plataformas o que fan é eh, por no mercado unha serie de vivendas que eh, antes, quizáis, hai uns anos eh, alugábanse por un período máis de máis tempo, non? E agora eh, ven que é moito máis rendible eh, usalas para, para uso turístico porque, eh, bueno, teñen máis beneficios os seus propietarios, non? Eh, pensamos que é un problema serio, non? Porque eso está xerando un proceso de turistificación e centrificación que non sempre son iguais, pero que hai cuestións que son parecidas, non? Eh, o proceso de centrificación supón que eh, lugares eh, que van, vanse deteriorando e que van eh, perdendo interese eh, os, o, despois sufre unha reforma, unha reforma ese lugar non? eh, e posteriormente prodúcese un desplazamento das persoas con menos renda a outros lugares non? Uh -huh. que teñen que procurar vivenda e con, coa dificultade de encontrála, non? porque moitas veces non é posible non? o tema do, do, da turistificación e esos procesos eh, que favorecen o incremento dos prezos dos alugueiros neses lugares e, e dificultan a posibilidade de acceso á vivenda, non? complica moito máis. Non? Eh, pensamos que debería limitarse e, de feito, en moitas cidades europeas estánse tomando medidas nese sentido non? de limitar. Eu teño algúns datos, se si, si, queres podo sí, sí. non? Cales serían non? esas sí. medidas a, a tomar, entendo que por, a, por a las administracións locais, sí. municipais? Sí, no tema da, da, da limitación dos, dos prezos, E bueno, e de control, o control das vivendas turísticas, uh -huh. por exemplo, eh nos alugueiros a curto plazo en todo o mundo hai restriccións. En Ámsterdam, por exemplo, o alugueiro de das vivendas enteras está limitado a 60 días ao ano e debe reducir, de reducirse a mitad. En Barcelona, por exemplo, os alugueiros a eh a curto prazo deben ter licencia e non se emiten novas licencias últimamente, uh -huh. En Berlín, os propietarios necesitan un permiso para alugar o 50% ou máis da súa residencia principal por un corto período de tempo. En Londres, o alugueiro a curto prazo de casas enteiras está restringido a 90 días ao ano. En Palma, o alcalde anunciou a prohibición dos alugueiros de curta duración. En Nova York, por exemplo, xeralmente é ilegal alugar apartamentos durante 30 días consecutivos ou menos, a menos que o anfitrión estea presente. En París os alugueiros a curto plazo están limitados a 120 días o ano, bueno, etcétera, etcétera, no, uh -huh. son un montón de de medidas que toman os diferentes concellos en cidades europeas e que e, realmente porque un problema, porque senón non tomarían esas medidas tan restrictivas, no? Es decir, eh pensamos que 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 debe limitarse, no, que non pode ser algo que libremente calquera poida eh, por porque a ver, a vivenda é un ben eh, no que un pode pensar, é a miña vivenda, eu fago o que quero. Non, non porque un ben eh, que debe estar especialmente protegido, porque hai xente que ten carencias e que non pode acceder a unha vivenda digna. Non? E se a vivenda é realmente, como dín os poderes públicos e como dín a legislación vixente, un, un ben que é un dereito humano, non? E se o dereito a vivenda é un dereito humano, temos que proteger ese dereito, non? supoño. Entón, as, as administracións públicas deben facer todo o posible para proteger ese dereito. Non? Eso é o que pensamos. Non? E o tema da turistificación, non deixa de ser un problema real, Óscar, no? eh, que reto ustedes de cara ao sindicato? É certo que es, eh, o sindicato é moi recente, eh, de aí en algúns meses, pero que reto ustedes? Cale eh, o vosso camiño? O noso camiño é medrar e que a organización teña máis forza para eh, presionar as administracións públicas para conseguir eh, que a xente organizada consiga que a, a vivenda sexa realmente eh, un ben protegido e que a xente poda acceder a unha vivenda digna. Ese é o noso reto a, a longo prazo. A corto prazo é eh, medrar, ter unha organización moito máis forte, e eh, conseguir movilizar a cidadanía para que xuntos se capaces de, de facer que as administracións públicas tomen conciencia, non? da situación da xente e de que, bueno, de que acceder a un alugueiro eh a un precio alcanzable ou ou acceder a unha vivenda digna, pois que non sexa algo imposible, non? Uh -huh. Eh, durante toda esta charla eh falabas, falaste, eh de moitas solicitudes eh, para facer de cara ás administracións públicas, esta sobre sí. a mesa ou manter unha unha reunión, por exemplo, aquí co goberno local ou mesmo co, sí. co goberno eh autonómico de cara A facer, non? Que as vosas ideas se san recolhidas. Si, sí, bueno, primero vou vo, vo, eh, facer un resumen das nosas demandas, non? Sí. Que, que son poucas e podo facelo, non? Eh, as nosas fu demandas fundamentais son a estabilidade no alugueiro, a regulación dos precios, o fin dos desafizamentos, a movilización das vivendas baleiras, non? O aumento do parque público de vivendas en resime de alugueiro. Esa dicen antes a eliminación do resime especial tributario das sociedades anónimas de investimento imobiliario, e que os gastos derivados do alugueiro se san asumidos polo arrendador e terminar cos abusos dos intermediarios, a erradicación da pobreza energética, a limitación das vivendas de uso turístico, eh, que a banca asuma a subida do Euribor para acabar coa estafa hipotecaria. Claro, algúns son objetivos a máis, eh, a longo, prazo. A máis longo, longo prazo, porque sabemos que neste momento é, é complicado non, conseguir uh -huh. eses objetivos. Pero pensamos que, eh, que non podemos renunciar a eles. Non? porque eh, forman parte eh, dos obxectivos necesarios para que a vivenda eh, sexa un dereito realmente garantizado. ¿no? E pensamos que, eh, que sí, que no futuro sería importante que o Concello de Vigo ou mesmo a Xunta de Galicia recibiran a membros do Sindicato de Inquilinas para eh, falar con eles e e ver de que, de que maneira nos, nos podemos axudar a contribuir a, que, a, a dar ideas ou a, ou a ou a demostrar que sí que se pode facer para, para cambiar esta situación actual. Uh -huh. Pois deixamos aí a túa mensaxe, Óscar Lomba, eh, portavoz do Sindicato de Inquilinas e Inquilinos de Vigo, tú e Baixo Miño. Moitísimas gracias por estar aquí con nós en, en entrevista. Moitísimas gracias a vos, moitas gracias, de verdade. Pois a ustedes nos vemos no programa seguinte da entrevista a semana que ven. Graciñas.